Aquí está o meu Leandro. Un Leandro que forma parte dun pobo de personaxes que aparecen na pintura galega do século XX e XXI. Leandro Lamas, ese artista que, como a outros tantos, como a outras tantas artistas, segue a construir a Galiza dos nosos soños e das nosas imaxes. Desde esa tradición que ven desde Luis Seoane ou Díaz Pardo até hoxe, há moitos Leandros nas nosas casas, nas nosas agrupacións, nas nosas escolas, nos nosos bares, no noso asociacionismo. E agora, a editorial A Través vai transformar toda esa enerxía nun libro onde vai estar un pobo ilustrado, un pobo deseñado por Leandro Lamas. Así que vamos poñer todo aí, todo o noso cariño, a nosa emoción, a nosa enerxía para termos o libro de Leandro Lamas e darlle unha mau de pintura entre moita xente. Viva Leandro Lamas!